día. Imos a comezar este pleno ordinario do 30 de decembro de 2025. O primeiro punto do día é a aprobación da acta da sesión do 14/6 de 2025. Eugenia, non sei se queres comentar algo. Jennifer? Julio? Votos a favor de aprobar a acta? Todos votos a favor. Seguinte punto, expediente 923/2025, solicitude de licenza ou permiso de persoal. Traes unha proposición ao pleno que xa foi a comisión informativa. Mediante registro do 25/7/25, don Antón Gandoi Fernández, empregado público deste Concello, declarado persoal laboral indefinido por sentenza xudicial, arquitecto, solicitou autorización para compatibilizar o seu posto público co desenrolo dun posto no sector privado dedicado a arquitecto no sector privado. O traballador ten unha xornada laboral de 12 horas aquí no Concello de Muras, dous días á semana, luns e xoves, e solicita ao ser declarado persoal laboral indefinido por sentenza, ten que solicitar a compatibilidade para poder traballar o resto dos días da semana. Ben, entón, faise mención na proposta a normativa e, visto que o recoñecemento de compatibilidade corresponde ao Pleno da Corporación de conformidade co previsto no artigo 14 da Lei 53/1984 e o artigo 50.9 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, á vista do informe emitido pola secretaria, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, recoñecer a solicitude de compatibilidade formulada por don Antón Gandoi Fernández para exercer unha actividade privada consistente en arquitecto coas seguintes observacións. O empregado deberá renunciar expresamente e antes da adopción do acordo polo Pleno Municipal á percepción da cuantía do complemento específico que exceda do límite previsto no artigo 16.4 da Lei 53/1984. Punto 2. Será preciso que a actividade privada non implique relación directa ou indirecta co Concello de Muras. Número 3. O empregado ten estrictamente prohibido o uso da información sensible a que ten acceso no Concello de Muras por o desenvolvemento ou desenrolo da súa actividade privada. 4. A actividade privada deberá desenvolverse fora da xornada laboral na Administración. En ningún caso poderá perturbar o funcionamento do Servizo de Urbanismo do Concello de Muras. 5. O Concello de Muras iniciará urxentemente os trámites necesarios para a modificación de RPT de cara á creación do posto e praza de arquitecto de cara á regularización de dita situación. No obstante, o Pleno adoptará o que estime oportuno. Eugenia. Bo día. Bueno, dentro do Partido Popular temos dudas nas funcións nas funcións do arquitecto na súa actividade privada, e por iso pedimos que este punto se aplace para outro pleno e que o arquitecto se sente a falar con nós, incluído cos outros partidos da oposición, e que nos explique a actividade ou actividades laborais que vai desempeñar de forma privada. Ben, Jennifer. Bueno, vista a documentación deste punto, hai que cumplir as 5 requisitos que dixo o alcalde ao expoñer o punto. Un deles é que o Concello urxentemente ten que iniciar a modificación de RPT para crear o posto de arquitecto. Por mor, no informe da secretaria pon que este punto é por mor dun incumprimento das normas laborais na contratación temporal, en fraude de lei, xa que a súa situación converteuse en indefinida non fixa por sentencia. Iso quere dicir que estuvo contratado incumprindo as normas laborais. Agora está por sentencia xudicial e hai que sacar a plaza, entendo que a licitar, o sea, en bolsa, hai que publicar para que Antón poida acceder á plaza como funcionario público, non? O sea, estaría neste momento contratado como estaba no seu momento Julio e como estuvo Bertín a través de sentencia xudicial. Entón, volvemos ao pleno
a arreglar as irregularidades das contratacións ou dos incumprimentos que fai o equipo de goberno. Habría que matizar tamén canto vai cobrar por esas 12 horas de traballo, porque hasta ahora, como non era personal laboral, estaba facturando como autónomo e cobraba 1.815 euros, creo, ao mes por esas 12 horas de traballo á semana. Estaba facturando como autónomo, eran esas facturas, entre outras, que seguimos tendo, que estaban con informe de intervención que había que arreglar esa situación. Isto vense arrastrando desde 2015, creo que é cando está contratado, desde cando está contratado Antón. Polo tanto, eu creo que debe especificarse mellor as condicións, débese matizar como se vai velar pola información sensible do Concello. Eu creo que Antón debería un pouco explicar a situación, ou se non é Antón, pois neste caso o equipo de goberno como vai ter en conta todo iso e cando vai facer a modificación da RPT, porque pon que é urxente, pero se facemos o mismo que se fixo como no caso dos peóns forestais, que era Julio e Bertín, pois tardáronse anos en sacar esas plazas. No seu momento, cando foi o tema da negociación do sueldo do alcalde, eu solicitei a modificación da RPT como unha das condicións para mellorar as condicións do resto de traballadores do Concello, xa que o alcalde actualizaba o seu salario, pois que consideraba que era oportuno que se actualizaran tamén os do resto de traballadores. Entón, gustaríame saber se, ademais de modificar a RPT para crear o posto do arquitecto, se vai ter en conta e se vai actualizar a base das tablas salariais do resto de traballadores, porque están tamén desde o 2015 sin actualizar. Nada máis sobre este punto. Julio. Sí, bo día. Bueno, que hai unha serie de requisitos que se lle piden neste caso ao arquitecto. Neste caso, houve unha sentenza judicial que resultou favorable a esta persoa. Como dixeche tú antes, Manuel, recoñéceselle como persoal laboral indefinido con antigüidade dende o 1 de setembro do 2015. Requireselle antes do pleno que debía entregar renunciar á percepción de complementos específicos ou concepto equiparable con unha cuantía non superior ao 30% da súa retribución para compatibilizar o posto público co sector privado ao que se adica. Presentou a documentación o 31 de outubro. Polo tanto, non teño máis que dicir neste caso. Ben, antes de votar, primeiro, hai unha tramitación, o procedimento e a solicitude de Antón ven de xullo, do 25 de xullo do 2025, hai unha sentencia xudicial que di o que di, están nos expedientes. Hai que lela e en base a eso aparece o salario que vai a ter o traballador, as condicións que vai a ter o traballador e obriga ao desempeñar un posto de persoal laboral indefinido nunha administración pública a solicitar unha compatibilidade. E iso é o que se está facendo. Se solicita unha compatibilidade que se trae a pleno. A proposta que se trae a pleno cos informes e con toda a documentación correspondente, e se non, hai que pedila, se non tivemos acceso a ela ou non atopamos a documentación ou non sabemos como buscala, se solicita e se dá acceso a ela. Creo que, por arriba de todo, están os dereitos do traballador e hai unha sentencia que temos que cumplir, que a estamos cumplindo, e a continuación, en base a esa sentencia, o traballador solicita esa compatibilidade. A proposta que se trae a pleno é a que Lin fai un anaquiño e é a que imos a votar. Logo, cada un de nós, cada portavoz, o Partido Socialista e o Partido Popular, fai a súa interpretación da realidade. Nós temos outra. Imos a votar e o Pleno decide. Votos a favor de aprobar a compatibilidade? 4 votos a favor. Votos en contra de aprobar 3 votos en contra.
Queda aprobada a compatibilidade de Antón. Ben, o seguinte punto, mocións, non hai asuntos a tratar, actividades de control, resolucións da alcaldía, están a vosa disposición e pasamos a rogos e preguntas. Non sei se tedes algún rogo, algunha pregunta, Eugenia. Jennifer. A mí gustaría saber como están os expedientes da ampliación do Camiño da Margarida, que estaba iniciado fai uns cuantos anos, estaba pendiente de entregar información a Augas de Galicia, pasou máis de ano e medio sin contestar, e ha tenido outra vez o expediente, vexo que sigue nas mesmas condicións. Entón, gustaría saber se se vai facer algo ao respecto con eso ou simplemente se vai deixar correr o tempo de deixarlo así. Tamén me gustaría saber en que punto está, que estaba aprobado en pleno, o tema da numeración das casas de Enrique Guzmán e de Santiago Apóstol, porque volvemos a ter unha incidencia con vivenda. Polo tema das numeracións, tuvemos que facer varios escritos para justificar o número que teñen a vivenda ahora co que teñen inicialmente. Estános supoñendo problemas aos vecinos. Tamén me gustaría saber se finalmente se pagaron os premios da Feira do Porto de 2022, eses que non había bases ni nada, que quedaron no olvido. Tamén se fixo algo desde o anterior pleno, algún contacto algo, se ve posibilidade de meter do albergue das aceras e máis das farolas da costa de Vilar, da ampliación da carretera, o sea, das aceras que van desde a igrexa ao edificio da Rua Margarida ao colexio. Por último, gustaríame facer unhas propostas que me trasladaron algúns veciños. Unha é poñer algún tipo de barandilla ou de sujeción na entrada do centro de saúde, porque hai xente con mobilidade reducida que xa caeu na rampa de entrada. Outros que lles costa, porque a mellor acceden con muletas ou eso simplemente lles costa subir a rampa e non hai ningún sitio onde poder agarrarse. Entón, sí que nos dixeron si podíamos ver a posibilidade de poñer algo para sujetarse. Despois, incluir en algún plan de arranxo a carretera do Furco, porque está en bastante malas condicións e non aparece ningún listado de reparación na inventario que se fixo no pleno de agosto de carreteras, non aparece. Pertenece ao Concello, entón era para saber se se podía meter en algún plan de diputación, un plan de compensación que saia para 2026. E tamén hai unha ponte na Curiscada que atravesa o río, que ten unhas barandillas en mal estado, está en malas condicións, que dá acceso a xente por ali polas fincas, pois tamén estaría ben que se tuvera en conta para facer esta obra. Nada máis. Ben, a respecto... Julio, non sei se queres comentar retirado. Sí, dúas cousas, nada. O tema do punto limpo, bueno, quería saber se se vai facer algún tipo de actuación ou tomar algunha medida para telo pois un pouco máis adecentado. Xa sei que non é fácil, xa se tomaron outras medidas e non resultaron, pero, bueno, gustaríame saber para telo un pouco máis adecentado. E despois... Punto limpio. O punto limpio. E despois, bueno, o tema da escola dirixó a saber como vai o proceso ese de cando roubaran as fiestras e as portas e todo eso. Nada máis. Vale, as respostas para Jenny. Respecto do Camiño da Margarida, hai un expediente aberto con augas, pero esa información pode falar co arquitecto, con Antón, e che explica o detalle como está esa situación. Aquela é unha zona complexa, xa cando se fixo o camiño que vai para baixo, o camiño da calzada, as exigencias de augas, porque parece ser que hai 7 regatos que baixan ali do monte, pois exixen uns condicionantes que encarecen moito as obras e dificultan moito o poder conseguir os permisos e autorizacións. Entón, unha cousa nesas exigencias que pon Augas de Galicia, ao final os proxectos acabanse encarecendo
e son de obrigado cumplimento. Entón, estamos aí, pero, bueno, se fala co arquitecto, pode lle dar máis información a respecto diso. A numeración de vivendas, ese expediente está aberto, está en tramitación, a ver se o resolvemos. Respecto dos premios da Feira do Porto de 2022, esta cuestión se trouxe a pleno e o pleno votou en contra deste punto, que me conste. As farolas e aceras da Costa de Vilar, as farolas e aceras da Costa de Vilar, bueno, con estos cambios que hubo na Deputación, estamos esperando que se volva, bueno, que volvamos a ter presidente ou alguén que sexa responsable da Deputación para poder trasladarlle estas cuestións, porque antes de pagalas nos entendemos, tamén polo que nos din moitos veciños, que ao final o Concello acaba asumindo obrigas e actuacións, obras que non lle corresponden. E, bueno, xa pouco diñeiro temos nos nosos orzamentos para ter que asumir, inda que as farolas son municipais e foron colocadas polo Concello e se fan actuacións por parte do Concello, o ideal e o lóxico sería que a propia Deputación de Lugo, ao ser un espacio que está na súa zona de influencia, asumise esa obra. O mesmo que o tramo de camiño de acera que falta dende a igrexa, bueno, pasando a igrexa ata o colexio, que era unha idea que tiñamos dentro do equipo de goberno e que, bueno, que esperemos que nos den unha resposta a eso. Logo, respecto da barandilla do Centro de Saúde, entendo que sí, falarei con Antón e ver se se pode instalar ali unha barandilla que non dificulte tamén, bueno, pois o tema da saída de ambulancias e de camillas, porque tamén era unha cuestión que nos tiñan trasladado nalgúna ocasión, o arranxo da estrada de Furco. Isto non sei se está neste plan único que metimos, senón para o ano que ven falamos de meter por lo menos falei eu cos enxeñeiros para meter esta estrada. Logo, respecto da ponte na Curiscada, non sei se isto é unha ponte privada, é a primeira noticia que teño, ou unha ponte pública, bueno, en función de como sexa a ponte, se é pública, sí que podremos actuar nela, se é unha ponte privada, entendo que non. E Julio, bueno, falaches aquí do punto limpio e do tema da escola de Irixó, a respecto da escola, bueno, todo o tema que vai relacionado cos seguros é un tema complexo, se presentara denuncias, se falará cos seguros e a idea é que instalemos ali cámaras e ver como solventamos aquilo, pero dificilmente nos van a pagar o arranxo, por lo menos o total do arranxo da escola. E respecto do punto limpio, isto está incluído, o Concello de Lugas está traballando co Concello de Xermade e co Concello de Ourol nun novo prego, nun novo servicio de recollida de lixo. E falase de punto limpio, porque o punto limpio do Concello de Lugas é o único que hai nos tres concellos. En Xermade non teñen, e o que estamos percibindo, ou a información que nos trasladan, é que todos os concellos traen o punto limpio de Muras, tanto particulares como incluso empresas, porque nestes momentos estás facendo aí unha ordenación daquel material, é dicir, o material non pode ir madeira con rodas e tal, porque eso encarecese moito a recollida e as empresas penalizan esa recollida e entón, bueno, temos 4 contables, en ocasións pídense 2 a maiores e tratamos co persoal que temos no Concello de ir ordenando todo o que se leva ali ao punto limpio. Temos unha ventaxa que por lo menos temos o material centralizado e o que eu percibo cando vou polo Concello, antes detectaba que había máis puntos de basura incontrolados aí polo Concello e agora temos o material aí. Darlle unha solución a eso é complicado, non sei, valoramos no seu momento ter un traballador ali no punto limpio, pero bueno, o que recollemos, o que vamos a recibir polo material que sai do punto limpio non nos dá para ter un traballador ali, entón, bueno, temos que buscar aí un equilibrio, estamos dispostos e esperando tamén propostas, é unha proposta que isto poda resolver esta problemática, pois, benvida esa. Bueno, creo que quedan respostados aquí, ou respondéronse as preguntas que se trasladaron, e o outro día trouxemos a pleno que
que todavía vai a ser noutro pleno posterior o tema do acordo con Iberdrola. Vais a renovar o Parque Eólico Muras 1 e Muras 2. En principio, as obras queren empezar xa febreiro ou marzo deste ano se empezarían as obras. Nós temos o equipo de goberno ten un acordo con Iberdrola que hai que darlle forma a través dun protocolo e de distintos convenios. Digo, empezar febreiro-marzo, a partir do momento que teñan licencia que solicitaron no mes de decembro. Isto farémolo probablemente na primeira semana de xaneiro, teñamos un pleno extraordinario, cando teñamos pechado eses documentos que estamos negociando ou estamos vendo como podemos encaixar os intereses tanto de Iberdrola como os do Concello de Muras. E trasladar que para o ano 2000, todo o que foi este ano 2025, en principio, o tema das axudas da luz, estamos a piques de rematar a concesión delas, estuveronse resolvendo distintos expedientes con distintas incidencias que tiñan as solicitudes, o mesmo que as axudas de estudiantes que incluían ano 23, ano 24, e executamos plan único, fondo de compensación, obras de aglomerado basicamente que vamos a continuar para o ano que ven, é dicir, son as vías tamén que nos deixa o pleno da corporación, falamos con a administración local e permítennos, xustificando as actuacións seguindo unha serie de criterios, permítennos facer esas obras de aglomerado que entendemos dentro do equipo de goberno que son necesarios, nunca dixemos o contrario, e que van a mellorar a calidade de vida das persoas, dos veciños e das veciñas. Outra das actuacións que temos prevista é a creación dun depósito contra incendios na parroquia da Balsa. Digo na parroquia da Balsa porque é o que temos máis avanzado en canto a autorizacións. Tamén temos aí dificultades con augas para encaixar estes temas. Son depósitos de 160 metros cúbicos. A Comunidade de Montes da Balsa fixéronos a cesión desos terreos, facilitándonos o traballo. Creo que xa están as autorizacións, creo que no mes de novembro xa as tiñamos definitivos. Temos outro depósito ali na Feira do Poltro, que tamén nos cederon terreo, pero non temos as autorizacións definitivas, e logo temos outro depósito no Viveiró, ali á altura das granxas, e que tampouco temos a cesión de terreos, pero non temos as autorizacións de augas. Entonces, isto xa é unha idea que ven dende fai 3-4 anos, a necesidade de contar no Concello con depósitos de incendios, contra incendios, e, imos empezar por isto, supoñen, inversións considerables, porque teñen que reunir unha serie de requisitos, e tratamos de axustarnos o que nos din. E, a idea, este próximo ano, imos a seguir mantendo o fondo de compensación, esos 500.000 aproximadamente euros que imos a ter, e o seguinte ano, como o Parque Eólico Muras 1 e Muras 2 todavía non vai estar construído, entendo que tamén o seguiremos mantendo, pero chegará un momento, cando entre en funcionamento o novo parque, redúcense de 78 muiños a 11, 8 no Concello de Muras, o fondo de compensación se vai a reducir, pero que entendo que vamos a compensar sobradamente co acordo que temos con Iberdrola. Decía antes o do plan único, o plan único sacouse a licitación e quedou deserto, porque é o plan único do ano 2025.
bueno, é unha cuestión que tamén estamos tendo dificultades, porque sacamos a licitación diferentes obras e están quedando desertas, é dicir, non atopamos xente para executalas. Tiñamos un proxecto de pasos canadienses, sacamos a licitación, quedou deserta, atopamos unha empresa que os ia facer, pero bueno, non cumplía os requisitos administrativos e quedou ese proxecto sin facer, así como outros que non enumerarei. E entón esta dificultade a temos. Eu entendía ao principio que era por unha cuestión de que se axustaban moitos precios e tal, pero bueno, falando cos técnicos que redactan os proxectos e as memorias, dinme que non, que son precios de mercado e bueno, entendemos que as empresas tamén elixen e en época de abundancia, porque sei que tamén pasan outras administracións, en épocas de abundancia pois elixen aquelas obras que máis lle interesa ou que consideran que van a ter un maior beneficio, e é lícito. Sacaremos agora a licitación outra vez o plan único no mes de xaneiro, temos todo o ano para executalo hasta outubro e esperemos que agora sí que se presente algunha empresa. E logo respecto aos catro eixos que consideramos transversais, no que é a vida do Concello, a Ramaxe Artesa da Chaira, Feira do Potro Gando do Monte, Feira do Mel de Montaña e Trail das Bestas, as 4 actuacións celebráronse e, bueno, estamos tratando de correxir pequenas cuestións que en algún momento consideramos que eran positivas para o desenrolo dos distintos eventos e, bueno, sí que contamos en casi todos con colaboracións de algunha asociación, de algunha, asociacións relacionados con calquera destos sectores, non? E que, bueno, que isto sí que nos aportan coñecemento técnico e que é de agradecer. Todo isto, falo destas 4 actividades, destes 4 eventos como elemento transversal ao Concello para encaixalo co tema da marca. Estamos traballando e potenciando o tema da marca Muras. Creemos que de cara ao futuro é importante que o produto de Muras se diferencie e, bueno, ten as súas dificultades, pero, bueno, creo que os eventos que estamos poñendo en marcha, actividades que estamos poñendo en marcha, axudan a que, pois non sei, no tema da carne, os precios, grazas aos cargadoiros, eu creo que son mellores para os gandeiros, o prezo do poltro se revaloriza ou ten un prezo distinto ao que tería na propia explotación particular e creo que eso é importante e para eso estamos aquí. Ben, e con isto damos por rematado este pleno hasta convocar o seguinte relacionado co tema do acordo con Iberdrola que se fará público e que daremos a coñecer a xente. Non sei se vos queredes despedir o ano. Sí, bueno, desexar a todo o mundo un feliz ano, moita saúde e sorte para todas as familias de aquí e que teñamos un bon ano sin ningún problema de saúde relacionado co COVID ou cousas así, que creo que nos cambiou un pouco a vida a todos. Un saludo e o dito, feliz ano. Jennifer. Nada, desexar felices festas a todos os veciños e que nos vemos por aí nas festas, nas comelladas e nos bares. Un feliz ano. Sí, en primeiro lugar, desexar boas festas a todos os veciños, especialmente a xente maior, que, dicirlle que tanto o meu equipo como eu estamos aquí para axudar no que precisen, no que lles faiga falta. Non queremos que ningún dos nosos maiores, sobre todo, sinta só nestas datas durante todo o ano. Por iso estamos aquí para axudar en todo o que precisen. Desexarlle unhas felices festas ao conxunto da veciñanza tamén, porque aínda que somos un pobo con poucos habitantes, somos unha pequena gran familia todos, estamos aquí para
para axudar no que precisen a desexarlles un 2026, sobre todo cheo de saúde a todo o mundo. Moitas gracias. Ben, bueno, eu asumo as palabras dos distintos portavoces dos distintos grupos e nada, desexar tamén eso, pois saúde, sorte e que teñamos un 2026 próspero e con moitas alegrías. Moitas grazas.